Na Casa das Ciencias podemos visitar 3 plantas de exposición e o planetario. Na primeira planta temos as experiencias que están renovadas dende hai 2 anos. Na segunda planta temos actualmente unha exposición dedicada a Darwin, a evolución. Na terceira planta temos unha exposición dedicada á actualidade científica sobre as novas que aparecen nos periódicos sobre ciencia. Dende o principio da Casa das Ciencias hai 25 anos hubo textos en galego, programas de ordenador en galego e incluso programas de planetario en galego. Procuramos ter moito cuidado a hora de, por exemplo, un programa de planetario, de ser respetuosos que a xente que recibe o programa pode que podan elexir o idioma en que queran entenderse e o mesmo que as actividades que se fan. A motivación sempre foi chegar a un público diverso onde hai galegofalantes, castelánfalantes e incluso tamén ter un trozo para os turistas que veñen que podan incluso recibir en outra lingua, por eso tamén hai algo de presencia en inglés. Aí non moito tempo tivemos unha exposición nos museos científicos, unha pequena exposición sobre unhas rocas que apareceron en Cabo Ortegal que son das máis antiguas do mundo. Unha señora nos contou que non entendía o texto porque estaba en galego. Fomos con ela a velo e resulta que o que non entendía era a palabra anfibolita. O tipo de roca era unha anfibolita, que é a palabra que hai en castelán e en galego, que é a mesma. En xeral todo se pode explicar tanto nun idioma como noutro e normalmente cando non se entende un non se entende en outro. A nosa actividade temos que facela da forma que sea máis próxima aos receptores, aos chavales e demais. Non hai ningún motivo para que non se faga en galego e non hai ningún motivo para que eles teñan que percibir que hai certas actividades que solamente se poden facer en outro idioma. Ben falado. Os gatiños, cando din miau, o que fan é miañar. Pois como sabes? Ciencia faise en todas as linguas do mundo, porque todos os povos, mesmo os que viven sempre na neve ou sempre na selva, tratan de resolver os seus problemas técnicos de defensa ou de alimentación con solucións técnicas, e a cada unha danlle o seu nome. Mesmo o ceo está todo escrito. En galego, por exemplo, o planeta Venus ten moitos nomes, e todos eses nomes xuntos describen bastante ben o que é. Chamámoslle estrela da tarde ou estrela do pastor, porque aparece cando os pastores arrecadan o gando. Tense observado que cando un ano aparece moitas tardes é un ano de tempo bo e hai moito cereal e, por tanto, moito pan. Por iso se chama tamén estrela panadeira ou estrela da fartura. Pola mañán é a última que deixa de brillar e por iso chamamos estreliña do luceiro ou estrela da mañán. Os que xa non somos mozos vemos neste paso da noite á mañán o símbolo da fugacidade da vida e cantámoslle estreliña do luceiro a de moita claridade, vais o día, vais a noite, vais a nosa mocidade. Pero os mozos cantanlle outra cousa. Estreliña do luceiro, dame moita claridade para lle seguir os pasos ao meu galán que se vai. Abur.